Unha vez tiven un cravo cravado no corazón e eu non me acordo xa se aquel cravo era de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou, que eu día e noite sin cesar choraba, igual chorou Madalena na pasión. Señor, que todo o podes, pedinlle unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E deumo Dios, arrinqueino, mais, quen pensara? Despois xa non sentín máis tormentos, nin suben que era dolor. Supen só que non sei que me faltaba en onde o cravo me faltou. E seica tiven soidades daquela pena con Dios. Este barro mortal que me envolvo espírito, quen o entenderá, Señor?